Se ve unha bandeira verde como esta na súa praia, significa que este areal está recoñecido coa certificación ISO 14001, o selo de calidade medioambiental máis rigoroso a nivel internacional, superando a bandeira azul e a que de calidade. Y en particular en esta de medio ambiente y demás, lo que se da es un mayor hincapié a todo lo que es términos ambientales. A praia da Rapadoira en Foz é unha das que goza deste selo de calidade que cada ano debese renovar. Para elo, finalizar o verán, realízanse auditorías, uns traballos que comezaron no areal focense. Hola, bo día. Vimos a auditar a playa da Rapadoira e queríamos ver... Unha das labouras é revisar toda a sistemática do traballo do persoal en termos medioambientais. Tenen que ter os partes de limpieza e mantemento, os partes que cubren os socorristas tamén de bandeiras e tamén de incidencias que poidan ter ao largo do día. Unha vez finalizado este proceso, toca comprobar o estado da praia das instalacións. Se hace visitas a las playas para chequear que contenedores, equipamientos como duchas, grifos, lavapiés y demás están en perfectas condiciones y se van dejando constancia mediante inspecciones de que todo eso se va chequeando de forma periódica. Unhas tarefas que a Deputación por terceiro ano consecutivo financia o 100%, aforrándolle a cada concello uns 7.000 euros. O deputado provincial mariñá, José Ramón Val, supervisou cos técnicos a pé de praia o inicio dos traballos. É unha aposta moi forte polo turismo, pola nosa comarca da Mariña e, polo tanto, ademais de cooperar cos concellos e conseguirlles un aforro prácticamente 7.000 euros que costa cada auditoría destas praias, estamos tamén colaborando a traer xente para a Mariña. Xunto de Foz, a provincia de Lugo conta con 14 areais con certificación ISO 14001 pertencentes tamén aos concellos de Viveiro e Ribadeo. O que conseguimos son a certificación medioambiental de 14 playas na nosa comarca, na comarca da Mariña, o que nos sitúa como a primeira provincia de Galicia en canto a certificación medioambiental ISO 14001 e a cuarta de España detrás de Tarragona, Valencia e Castellón. Os traballos de consultoría continuarán nos concellos restantes nos vindeiros meses co fin de que o próximo verán as praias poidan lucir todas de novo este selo de calidade.